Por la Praza de Negueira de Muñiz foi este sábado case imposible camiñar. O responsable é el. ¡Viva Pera do Viño de Negueira! O viño que se cultiva nestas terras volveu a facer que esta pequena vila da montaña luguesa cun censo que non chega ás 250 persoas quintuplique este día a súa poboación. Un día pues, enseña Negueira ao resto da provincia e contribúe a que pues, perviva este concello. Todos quixeron brindar con este caldo natural e único. Ao ser autóctona de aquí, pues, hai unha ventaja de que hai cepa moi bella, moi bella. Esa cepa aquí estuvo sempre, desde fai centos de anos. A Asociación para a Defensa das Variedades Autóctonas e Viñedos da Ribeira do Navia, co apoio do Concello de Deputación, puxeron a degustar 300 litros. Negueira é un sitio ao mellor espectacular. Estamos aquí, ten un microclima especial, todos os anos parece que é vir esta festa, empezar o bo tempo, e, bueno, celebrando con a conca de viño. Tanta xente acudiu á cita. A familia, amigos, somos de Valdeferreiros, un pueblo da montaña perteneciente á Navia de Suarna. E os adegueiros non daban abasto para repoñer os barrís e seguir o ritmo dos máis animados. Oi, unha dúcia. Branco tinto daba igual, aínda que sempre hai preferencias. Tinto, sin duda. Oh, é moito máis afrodisíaco. E moito ambiente da terra veciña Asturias. Nos hablaron de la fiesta e quedamos cerquita en unha casa rural e queríamos conocer un poco nuestra tierra hermana. Todo, todo, el ambiente, el vino, los puestos, todo, todo. Es todo maravilloso. La promoción no solamente do viño, sino de turismo, de la zona, de o paisaje, de todo. Así se deu a 8ª edición de esta festa que, además do viño, puxo a venda otros productos de la zona.